Se pode decir que a súa pintura recolle esa tradición da pintura francesa de principios de século, o fobismo, tamén o Picasso e Matisse. Fundamentalmente poden ser os seus pais artísticos. E logo, él ten unha linguaxe moi persoal, é un gran artista que sabe dominar a cor como ninguén. Esta é unha selección aparte de un montón de exposiciones nos últimos anos, tanto de exposiciones que hice en el extranjero como en España, en Madrid, en Murcia, en Valladolid, o sea, en todos sitios. Barreiro pinta como vive e vive como pinta. Diríamos que é un artista que recrea a historia, a reinterpreta desde a ledicia e que explicita sempre unha idea humanista e de esperanza. Y para mí es la más grande, la más importante exposición de mi vida y de mi trabajo.